Que cuidado non caigas, polo amor de Dios, que me quedo sin a gráfica. Aí está. Quieto. Mira que grandes son os eólicos estes. Barbaridade. Chegan donde non hai. Chegan donde non hai. Vente. Estamos no coto de San Bernabé, Serra do Suído. E neste sitio conta a lenda que o San Bernabé lle gustaba estar aquí ao abrigo, porque aquí peto aire, peto aire. O abrigo é lógicamente para controlar todo que no Suído funcionara perfectamente. Que a natureza, que non disfruta desta visión. Claro, hoxe os eólicos se fean bastante, ou moito, pero daquela o San Bernabé non miraba eólicos. E cada día máis. Tomai nota, que monstros que nos enchen o monte. Bueno, vente. Aquí, hasta o ano 2016, había este abrigo, coto de San Bernabé, aquí quedas bastante protegido do norte, e alguén descubreu que aquí traían flores, puñían algunha vela, ata que no 2016 o Arco da Vella pois se escribeu delo. E aquí dúas mulleres bravísimas, destas que hai neste país, Mila e Carmen, empezaron a argallar de poñer un San Bernabé auténtico. Hoxe ten unha bufanda. Outras veces eu tiña encontrado máis velas, flores, non sei que, aquí a xente lle ven pedir ao San Bernabé. Antes tamén, pero quedar esquecido no tempo. E o día 15 do mes deste mes, dentro dunha semana, aquí se fai unha pequena romería no que os veciños da Graña, aquí no alto do Suído, concello de Covelo, traen o San Bernabé, patrón da igrexa, o montan aquí vai haber empanada, vai haber un jaiteiro, é unha romería pequena, porque o pueblo tamén é pequeno, de poucos habitantes, pero é desas romerías, verdad, que todavía conservan esa tradición de romería das aldeas galegas. Vale, eu vou vir, e vou tomar imaxes como todos os anos, se podo, porque anda cousa aí pendiente de pasar por chapa e pintura. Entonces non sei, senón aquí está, San Bernabé da Graña, ollando para todo o val este da Graña, que me estou repetindo moito porque vou vello. Ala, día 15 de junio, vémonos.